A emoción da nosa compañeira Eva Iglesias e a emoción de todos os coitaron, será a primeira aquí na Televisión de Galicia e no mellor decorado do mundo. Están vendo unha catedral Patrimonio da Humanidade cunhas vistas privilexiadas que vai a ter aí a nosa Eva Iglesias case tocando o ceo de Compostela, moi pretiño dese tesouro que é a Torre da Berenguela. Tania Beiras, hoxe todos dando a benvida en galego o 2026, como non pode ser doutro xeito, non, compañeira? Efectivamente, Rocío, como non pode ser de outro xeito, que mellor plan que esta noite despedir o 2025 na Televisión de Galicia e, como decía Eva, que non é para menos emocionarse, evidentemente, porque vai a ser unha noite chea de emocións e moi fermosa. E eu estou moi ben acompañada por Fernando Madriñán, compañeiro da Televisión de Galicia. Moi bo día. Hola, bos días. Estábamos comentando que hoxe vai a ser a primeira vez que alguén se suba aí o carón da Berenguela a dar as campanadas, a dar as badaladas, a despedir o 2025 a gran Eva Iglesias, e eu sei que ti entendes moito disto, eu quero saber algunha anécdota, non? Algunha anécdota aí dos tellados da Catedral, da Berenguela, contame algo. Bueno, os tellados, a verdade é que se reformaron fai 20 ou 30 anos aínda para poder volver a ser utilizado, pisados, con visitas continuas, pero bueno, eu creo que fundamentalmente, e deso creo que van falar esta noite, bueno, aí neses tellados había unha caseta, unha casa pequena, onde vivía precisamente o garda da catedral, que supoño que celebraría aí tamén o fin de ano. Non sei se con uvas, porque daquela ainda igual non se tomaba, pero bueno, isto está preto da Berenguela, desa grande torre compostelá e desta catedral tan maravillosa que fixo Andrade no século XVII. Non? E por que se lle chama a Berenguela? Sempre se lle chamou así? Bueno, chamase a Berenguela dende fai 100, 200 anos. Ata o século XVIII, XIX non se chamaba aínda Berenguela. Non? Berenguel de Landoira foi un arcebispo de Compostela francés do século XIV que viu a Santiago, que tardou 2 anos en conseguir entrar na cidade porque non lle deixaban entrar os cidadáns, que tuveron unha guerra bastante grande, e despois foi precisamente do famoso episodio do Castelo da Rocha, onde asasinaran aos representantes da cidade. Non? Pero, bueno, aquela foi outra guerra, non? Pero daquela empezara a facerse unha fortificación da propia catedral e despois foi medrando ata que no século XVII con Andrade xa se fixo a última parte da torre. Chamábase a Torre do Rei de Francia tamén, ou a Torre das Campás do Rei de Francia, porque Luís XI, Rei de Francia, no século XV, regalara os cartos e mandara tamén o personal para facer aquí, durante un ano estiveron traballando os franceses para facer unhas novas campás para a catedral que sonaran ben e que soiran ben lonxe, non? Despois chamouse tamén a Torre do Reloxo, por suposto, porque aí se instalou o propio reloxo, non? E finalmente, pois, a Torre da Berenguela, que é como se chama últimamente, non? Pois xa vedes, compañeiros, aí queda dito, esta noite non vos podedes perder as badaladas na Televisión de Galicia, porque son en galego, porque son na nosa lingua e porque temos a mellor imaxe do mundo. Vamos a dar, as badaladas no mellor sitio, Patrimonio da Humanidade aquí dende a Catedral de Santiago. E ollo, porque non é naquiño, vamos a estar con un convidado moi especial que tamén estará esta noite na Televisión de Galicia con todos vos. Ai, que intriga, querida Tania, quen será? Bueno, que fermosa imaxe, de seguido volvemos aí contigo. As cun dos convidados especiais que nos van a acompañar esta noite. Pois sí, Bernardo, moi bo día. Estou cun deles e eu sei que estades desexosos de saber quen é ese convidado co que eu estou e vou dicir agora mesmo, César Romero. Moi bons días, Galicia. Que guai estar aquí con vos. Que privilexio, mirade que estampa, e que temos unha estampa moi fermosa, Hoxe hai que despedir as badaladas na Televisión de Galicia por moitos motivos, porque son en galego, porque vos imos levar ao máis alto. Recordade que Eva Iglesias vai a dar as badaladas aí dende a Berenguela por primeira vez na vida. E ademais, César Romero, por que hai que ver as badaladas na Televisión de Galicia? Porque está aquí a orquesta máis agresiva de Galicia, Cinema. É unha noite moi especial, non? É a noite dos galegos, non? É a noite de Galicia, é a noite nosa, é a noite de todo o mundo, pero estar aquí nas badaladas e actuar aquí, isto é único. Hoxe actuará a Orquesta Cinema aquí nas badaladas da Televisión de Galicia, pero César, tesnos en ascuas. Queremos saber se César Romero vai a estar na Cinema no 2026, se non vas a estar, se vas a marchar, que vai a pasar? A verdad que o noso community manager está facendo aí un bo traballo, que a xente está aí moi atenta. A verdad que Tania, teño que confesar que as cousas van a cambiar. Pero por qué? Bueno, porque van a cambiar. Pero no, a ver, estamos en directo no termómetro, tesnos que contar algo, César.
Bueno, vai haber unha transición, eu sí que non vou estar todos os días con cinema, pero evidentemente vou actuar con cinema, pero hai cousiñas que ti sabes que convalidar o traballo televisivo máis a orquesta, máis conciliar, máis un montón de proxectos que se veñen, que vamos ir mostrando pouquiño a pouco. Pouquiño a pouco, sí, agora vamos a ver un vídeo a continuación, pero antes, vos sempre estades argallando na Orquesta Cinema, e eu creo que aquí en directo no termómetro, tesnos que adiantar algo para o 2026. Pois mira, cinema, unha das cousas máis increíbles que vamos facer este ano vai ser que vamos estrenar en cines un documental. Mi madriña, pero empezades forte este 2026. É logo, como hai que pillar o ano abrazándolo, así collendo o ano, pillando forte. Bueno, vai a ser un 2026 moi especial. César Romero sigue na Orquesta Cinema porque é imprescindible iso. Evidentemente, sí. Esta noite na Televisión de Galicia vai a estar o equipo completo, a dianteira. A dianteira toda, con todos os novos En fixaxes. exclusiva. Atención, que ademais son unhas cancións moi bonitas, moi fermosas, que ademais van nese ritmo que queremos disfrutar deste ano. Imos ver un vídeo a continuación, César. Por qué? Porque hai que traballar duro para estar aquí. Na vida hai que darlle pico e pala, Tania. Pico e pala, meu. Pico e pala. Ese vídeo, vámonos. Atentos. Pues nada, aquí estamos, una nueva temporada de cinema. La verdad que me da mucha pena que se haya terminado el 2025. Fue una gira inolvidable, donde recorrimos más de 120 actuaciones por todos los lugares de Galicia y de todo el país. Aunque siendo sincero, le tengo muchas ganas a preparar este show del 2026. Chicos, cada vez queda menos para que os conozcan los cinemistas. Aunque creo que lo mejor sería hacer vuestra presentación en un lugar épico, como por ejemplo en la Catedral de Santiago, nas badaladas da Televisión de Galicia. Espera. ¿Me estás diciendo que vamos a estar en las campanadas de fin de año de la Televisión de Galicia? Claro. Lo que pasa es que me acabas de romper el momento épico. Lo estaba haciendo perfecto, me estaba saliendo clavado. Pero es que estabas dando un comunicado oficial. No hicimos un comunicado oficial en nuestra vida y lo vamos a hacer ahora. A ver, Rol, por favor, ¿me puedes dejar acabar el speech y luego ya lo que quieras? Sí, el campanero. Ay, campanero das badaladas da galega. Lo que os queda por aguantar este verano.